Esta deriva da maior parte da esquerda galega cara ao pacto empezou a influir nalgúns sectores do nacionalismo. En xaneiro do 77, o PSG celebrou en Vigo o seu primeiro congreso, e ali xa se puxeron de manifesto as tensións entre os partidarios dun achegamento ao PSOE e os que querían continuar na liña de sempre. Na segunda sesión, celebrada na primavera en Lugo, propuxo sen éxito unha alianza federalista a todos os partidos democráticos galegos como medio de unir a toda a oposición e, asemade, superar as súas divisións internas. Sabíamos que éramos unha nación moi colonizada, cousa que non ocurría en Cataluña, onde, se nós chegábamos a un acordo co PSOE que supuxese que aparecésemos integrados, nós perderíamos absolutamente toda a credibilidade como forza nacionalista nun país onde eso era o primordial a defender, e a única maneira de non caer nun proceso de colonización partidaria era precisamente resistirse, facerlle frente a esa absorción que, baixo forma dunha aparente coordinación, vertebración, integración, pretendía o PSOE. E, por outra banda, nós estábamos en plataformas conxuntas coa Unión do Pobo Galego, co nacionalismo á esquerda do espacio socialdemócrata, e moito máis radical, con componentes moi importantes independentistas, que tamén era algo que nos perderíamos absolutamente como contacto e perderíamos como plataformas de acción conxunta posible se nos deixábamos integrar no PSOE.